Se non se marchaba, non se comía. Miles de galegos e galegas embarcaron rumbo a Cuba, Argentina ou Brasil, buscando un futuro mellor. Na maleta levaban pouco, e no corazón, toda Galicia. Despois da guerra e da fame, moitos galegos colleron o tren cara a Bilbao, Madrid, Alemaña, Suiza. Buscaban traballo e futuro nas fábricas e nas minas. As maletas eran de cartón, pero os soños de ferro. En Gallarta, la Arboleda ou Abanto, o ferro sacábase coa forza das mans. Os galegos traballaban a ceo aberto, entre pó, suor e calor. O ouro vermello de Vizcaya escribiuse co seu esforzo. O xigante dese estado dominaba o Nervión e o ceo, cuberto de fume. Nas súas fábricas traballaban centos de galegos. Nos fornos, nas laminadoras, nos talleres. O ferro convertíase en progreso e o suor en futuro. En La Naval e Euskalduna, os galegos traballaban co ferro e o mar. Caldereiros, soldadores, carpinteiros de Ribeira. Cada barco que saía do dique levaba un anaco da súa forza. En o Charcoaga, Recalde ou Santuchu, moitos galegos levantaron barrio a barrio o novo Bilbao. Entre cemento e soños, fixeron das rúas o seu fogar. Moitos galegos abriron bares e pulperías en Bilbao, converténdose en alma dos barrios obreiros. Alí servíase polvo e tamén amizade, lembranzas e solidariedade. Moitas galegas atoparon emprego no servizo doméstico en Bilbao ou Guecho. Co seu esforzo fixeron posible o sostén das familias e abriron camiño a novas xeracións. Chegar a Bilbao non era doado. As familias viñan con pouco máis que unha maleta de cartón, ás veces sen apenas cartos nin contactos. Moitos foron acollidos por parentes ou veciños xa establecidos, o que facilitaba atopar traballo e teito. Recalde, Masustegui, San Adrián, Churdínaga, Santuchu, San Ignacio, o Charcoaga e San Francisco convertíronse nun símbolo da inmigración. Alí viviron moitas familias galegas en condicións difíciles, sen transporte, escolas nin servizos. Pero tamén xurdiron fortes lazos veciñais e asociacións nas que os galegos tiveron gran peso. Os galegos en Vizcaya traballaban arreo, pero tamén crearon espazos de convivencia. As tendas e bares, rexentados por familias galegas, convertéronse en fogares onde se falaba da terra, se comía pulpo e se compartían soños e lembranzas. Os galegos formaron parte das grandes movilizacións obreiras en Vizcaya. Participaron nas folgas nos anos 60 e 70, loitando xunto a compañeiros vascos por dereitos laborais, igualdade e dignidade. A música da gaita, o polvo a feira empanada ou o ambiente entre galegos unían xeracións enteiras. A través da Casa de Galicia de Bilbao e doutros centros galegos, crearon un espazo propio para manter viva a identidade cultural, a lingua, a música e as tradicións. Tamén contribuíron á vida social e cultural da cidade, achegando gastronomía, festas e tradicións que hoxe son parte do imaxinario bilbaíno. No barrio de Masustegui había moitos galegos e galegas. Celebrábamos festas e comidas todos xuntos, e así levábamos mellor a morriña, veciña galega de Masustegui, chegada nos anos 60. Cando chegamos a Bilbao non coñecíamos a ninguén, pero ao pouco tempo xa estábamos traballando en Altos Hornos e alí éramos todos como unha familia, galegos, asturianos, vascos. Testemuño dun obreiro galego en Sestao. A vivenda era moi humilde, un cuarto pequeno para toda a familia, cun baño compartido para o andar enteiro. Pero non nos importaba tanto, o importante era que tiñamos traballo e podíamos comer cada día. A primeira vez que vin a ría de Bilbao, con tantos barcos e tanta actividade, quedei abraiado. Viña dun pobo pequeno e aquilo parecía outro mundo. Emigrante galego lembrando a chegada á estación de Abando. Sabes como nos chamaban? Maquetos. Pero non nos deixábamos vencer. Traballando e demostrando que valíamos, fomos gañando o respeto dos veciños. Testemuño dun emigrante galego en Bilbao. Lembro as primeiras romarías da Casa de Galicia perfectamente. Íamos todos con moitísima ilusión.
Levábamos as crianzas e bailábamos ata tarde. Era o noso xeito de sentir Galicia preto. De noite, despois do traballo na obra, xuntábamonos no bar dun paisano. Ali falábamos de todo, da familia que quedara en Galicia, do prezo do tren, de fútbol. Moitas mulleres galegas traballamos como criadas en casas de Bilbao e Guecho. Non era fácil, pero grazas a ese traballo puidemos sacar adiante os nosos fillos, que logo estudaron e chegaron á universidade. Cando conseguimos o noso primeiro piso en Santuchu, foi unha festa. Era pequeno, pero era noso. Sentímonos orgullosos de ter chegado ata aí. En Galicia traballaba de sol a sol e non tiña nin para comprar unhas botas. En Bilbao, en Altos Hornos, cada venres tiña o sobre co soldo. Non mo podía crer. Un dos sinais máis recoñecibles foi a cociña. As tabernas e casas de comidas galegas foron auténticos referentes nos barrios obreiros e no centro de Bilbao. O polvo á feira, a empanada, o caldo galego ou o viño de Ribeiro enseguida se converteron en sabores familiares tamén para os vizcaínos. Estes locais eran máis que restaurantes, foron espazos de acollida e solidariedade, onde os emigrantes atopaban apoio mutuo e onde moitas amizades entre galegos e vascos se cimentaron arredor dunha mesa. A Casa de Galicia de Bilbao destacou como motor cultural. Os coros deron a coñecer cancións populares galegas e os grupos de gaita e baile fixeron vibrar romarías, rúas e festas patronais. O Día de Galicia, celebrado en Bilbao, era un escaparate de identidade. A gaita soaba na ría como un recordo vivo da terra natal. Estes actos foron fundamentais para que as novas xeracións coñecesen unha cultura herdada que non se perdía malia a distancia. Os fillos e netos dos emigrantes galegos medraron xa integrados en Bilbao. Estudaron nas súas escolas, xogaron nas súas rúas e traballan hoxe nas súas empresas. Moitos tiveron acceso á universidade e ascenderon socialmente para a satisfacción dos pais e nais. Conservaron en maior ou menor medida os vínculos coa terra. Veránse en Galicia lembranzas da aldea, a gaita ou a empanada como símbolos familiares. A pegada galega segue viva en Bilbao, nos barrios, na fala, nas festas e nas familias. Un fío que une o pasado coa identidade diversa e orgullosa do presente. En resumo, Vizcaya ofrecía o que Galicia non podía dar: traballo, salario seguro, servizos urbanos e expectativas de progreso. Por iso, milleiros de familias galegas asumiron o sacrificio de emigrar e fixeron da ría de Bilbao o seu novo fogar. As cadeas migratorias fixeron posible o soño de moitos galegos. Primeiro marchaba un familiar, logo chamaba aos demais. Así naceron as primeiras colonias galegas en Bilbao. Moitos socios da Casa de Galicia de Bilbao recoñecen que, grazas a aquel paso arriscado, os seus fillos e netos puideron estudar, ter unha casa digna e construír unha vida mellor.